Unha semana despois do falecemento de Juan Tábara, golpeado por unha lancha mentres nadaba na praia de Silgar, a familia aínda está a procesar o sucedido. Todavía no hemos asimilado mucho todo lo ocurrido. Yo estaba allí y efectivamente la lancha hizo varias pasadas a velocidad excesiva. En una de ellas fue cuando ocurrió el atropello. Eso lo vio todo el mundo. Non saben cal é a velocidade exacta a que navegaba a lancha de competición, pero si confían en que o equipamento da embarcación xa chegara esta información á Garda Civil. Do que non teñen dúbidas é de que o seu irmán e o seu amigo nadaban dentro da zona de baño. Esta cifra partió del GPS de Quique, de su amigo Quique, que iba por delante de él y además ellos no iban en línea recta, sino que iban en diagonal. Quiero decir que si trazas la distancia directa, pues es menos. Lo que sí te digo con absoluta certeza es que estaba dentro de la zona de baño. Eso sí es indiscutible. Por iso néganse a considerar que o que sucedeu o Venres Santo en Silgar fora un accidente. Es que a mí la palabra accidente me resulta un poquito ofensiva. Un accidente es cuando tienes una mala caída o cuando estás en el lugar inadecuado, en el momento inadecuado. Pero es que mi hermano estaba donde tenía que estar y haciendo todo lo que tenía que estar. Y un accidente ha ocurrido no solo porque alguien estuviese fuera de lugar, sino fuera de lugar, fuera de velocidad. Bueno, son muchos factores que no fue un despiste. A día de hoxe, a familia de Juan Tábara xa presentou denuncia. Ademais, fai un chamamento á cidadanía para recompilar calquera vídeo ou testemuña que poidan botar luz sobre o ocorrido no mail porunsanxenxoseguro@gmail.com. Y aparte de testigos, nosotros estamos solicitando que el que viese actuaciones previas de esta lancha u otras similares con anterioridad que se manifieste, porque queremos demostrar que no fue un hecho puntual. O seu obxectivo é que a morte do seu irmán non sexa en van e que sirva para evitar que episodios coma este se repitan. Estamos hablando de un punto que es un referente en el turismo gallego. Sí, se sabía que iba a haber buen tiempo, había ocupación, esto era evitable. O veciño de Sanxenxo, que está a ser investigado polo atropelo mortal do oftalmólogo coruñés, foi detido o pasado mércores pola Garda Civil. Negouse a declarar ante os axentes e foi posto en liberdade, pendente agora de ser citado polo xulgado de Cambados, encargado do caso. A familia confía en que a investigación se faga de xeito minucioso e se depuren responsabilidades.